segundo asunto, a política para seguir mellorando a movilidade eh, en Galicia, repousa sobre tres alicerces. A bonificación das peaxes, a intermodalidade e o transporte metropolitano. Hoxe vimos de dar un importante paso aprobando o plan de transporte metropolitano da área de Ourense. Inicialmente este plan beneficiará a 140.000 ciudadanos De oito concellos, Ourense, Amoeiro Barbadas, Coles, Pereiro de Aguiar, Punxín, San Ciprao das Viñas e Toén. Elles permitirá aproximadamente unos 600 euros de aforro os que utilizan con maior eh, frecuencia este transporte. Con este acordo de hoxe, finalizamos as legislaturas onde todas as áreas metropolitanas estarán funcionando o transporte metropolitano conforme o planeamento da Xunta de Galicia, a excepción da cidade de Pontevedra que non conta con transporte urbano.